Que tal como están benvidos despois da xornada de reaccións de onte ás eleccións autonómicas, hoxe podemos dicir que foi un día de resaca electoral. O alcalde non quere afondar máis sobre a perda de votos de Compostela Aberta nas últimas convocatorias e, pola súa parte, o voceiro municipal considera que teñen que ser os órganos do partido os que analicen estes resultados do PSOE e, sobre todo, que o fagan xa en frío. Cando son bons, as hipótesis son unas, cando os resultados non son bons, pois as hipótesis son outras. Non? Eu xa comentei outro día que probablemente, pola miña deriva profesional, non? Eu son economista do Servicio Galego de Saúde, e traballo en epidemioloxía e demais, pois o certo é que eu teño por costume contrastar as hipótesis. É dicir, a min importame moito contrastar as hipótesis, polo tanto, podemos poñer en riba da mesa todas as hipótesis que queiramos. A Praza da Marea mellorou os resultados dentro da Unidade Popular respecto a hai 4 anos. Non? Eu creo que as mareas teñen que facer toda a autocrítica que consideren, pero non deben flaxelarse, porque para flaxelalas xa hai moita xente anotada no clube. Algúns están excitados por vender a pel d'oso antes de cazalo. Bueno, pues dentro de 2 anos e 8 meses nos vemos ali. O alcalde visitaba, por certo, esta mañá a exposición que quedou aberta na Casa do Cabido na Praza das Praterías. Trátase da mostra Compostela a terceira dimensión, que consta de 35 fotografías en 3D da nosa cidade realizadas por Enrique Criado. Enrique Criado leva 20 anos traballando na produción audiovisual e máis concretamente nas tres dimensións. Este galego que ten percorrido medio mundo coas súas técnicas ven agora de aplicar todo o que sabe na exposición Compostela a terceira dimensión. A técnica utilizada non é das máis novidosas, non entanto o resultado ofrece unha perspectiva distinta e viva de lugares máis que típicos de Santiago. Y la verdad es que siendo gallego nunca tuve la oportunidad de enseñar mi trabajo aquí. Y bueno, gracias al consorcio y al ayuntamiento, pues la verdad es que al cabo de 21 años que llevo trabajando en tres dimensiones, esta es la primera vez que se va a exponer un trabajo mío. Y bueno, la verdad es que me gustaba hacer algo, darle la vuelta al rizo. Y la técnica que hemos utilizado es una técnica que tiene 120 años, pero que sin embargo, como veréis ahora todas las fotografías tienen un realismo que sin duda se parece un poco a la calidad que tiene el cine digital, ¿no? Son 35 instantáneas en 3D tomadas nos últimos 16 anos polo propio comisario da mostra. Quería mostrar mi tierra, que sea, quería mostrar pues, Santiago, quería mostrar la catedral, quería mostrar imágenes cotidianas. Y bueno, realmente lo que hice fue una selección entre miles de fotografías que tengo durante mi vida profesional y personal. He ido seleccionando imágenes pues, un poco quizás llamativas o que estereoscópicamente fueran, o 3D, a nivel de 3D, que fueran un poco impactantes. ¿No? Digamos que no hay exactamente un hilo conductor de una historia, sino que lo que trato de mostrar es trozos de realidad de forma que la gente pueda meterse en la fotografía, meterse en esa imagen y disfrutar durante un momento como si fuera un testigo en primera persona de esa situación, ¿no? Que es lo que trato de meter al público en un momento de realidad capturado digitalmente en 3D. Para disfrutar das imaxes, fanse necesarias unhas lentes de filtro de cor. A mostra de balde está dirixida ao público xeral, pero farás especial incidencia nos escolares que xa poden poñerse en contacto ca Casa do Cabido para pechar visitas guiadas. Para o resto, a exposición estará aberta ata finais de novembro en horario de mañá e tarde, excepto os domingos, que só abre de mañá. Unha boa exposición tanto para Composteláns como para os que nos visitan. En estes últimos incidiu precisamente hoxe o PSOE dando conta dos datos de ocupación do mes de agosto aquí en Santiago. Unha ocupación que non chegou ao 80% e que estivo lonxe do 100% do que falaba o goberno local. Así o aseguraba Paco Reyes alertando de que a nosa cidade non é quen de aumentar a estadía media. O voceiro municipal socialista quixo hoxe valorar os datos de ocupación turística do mes de agosto que vende publicar o Instituto Nacional de Estatística e que sitúan a ocupación en case o 80%. Paco Reyes valorou positivamente que haxe un aumento do 10% no turismo de fins de semana, pero alerta de que a estadía media continúa por baixo das 2 noites. E pese a que non son datos malos, o edil do PSOE advirte que estas cifras están lonxe do 100% que vaticinaba o grupo de goberno. Estivemos preto do 80%, podríamos decir casi 80% de media de ocupación durante este mes de agosto, 4 puntos máis que o ano pasado, lonxe do 90 e tantos e do 100% que decía o goberno.
Existe un medre, pero pequeno, moi longe todavía, dos números, dos bons anos do turismo en Santiago de Compostela que superaban as dúas noites, aínda estamos moi longe diso, e hai unha recuperación clara, tanto de viaxeiros como de pernotacións de residentes en España. Reyes tamén amosou a súa preocupación pola reducción de enlaces aéreos cara ao inverno con tres peches máis dos habituais, unha circunstancia que, di o voceiro socialista, pouco ou nada vai axudar a desestacionalización do noso turismo. A isto hai que sumarlle, dixo, o retraso por parte da Xunta das licenzas para os buses lanzadeira que unirían as grandes cidades galegas con o noso aeroporto. O edil do PSOE insiste en que o goberno local debe apostar por unha política de cooperación ca terminal de Sacarneiro en Porto, o gran competidor da política aeroportuaria galega. E máis cousas, os xoves comeza na Cidade da Cultura o gran encontro do emprendemento universitario SPIN 2016 organizado por Red Emprendia, que preside o ex-reitor da USC, Senén Barro. O evento foi presentado esta mañá nun almorzo. Aínda que xa houbo algunhas actividades previas, o grosso do SPIN 2016 comeza o xoves no complexo do Monte Gaias, onde ata o sábado se van desenvolver multitude de accións protagonizadas por persoas destacadas do mundo do emprendemento, deporte, a empresa ou a academia. O evento foi presentado esta mañá nun almorzo no que estivo o actual reitor da USC, Juan Viaño, o ex-reitor e presidente da entidade organizadora Red Emprendia, Senén Barro, e a xerente da Fundación Cidade da Cultura, Beatriz González Loroño. Trátase da cita máis importante do emprendemento universitario en Iberoamérica tras as exitosas edicións de Madrid no 2012 e Cidade de México no 2014. No apartado destinado a dar un último impulso a quen está a piques de crear unha empresa, neste SPIN 2016 haberá 30 proxectos finalistas de 10 países. Tres destes proxectos emprendedores son galegos. A obra social da Caixa vende doar un camión á Roupa, a empresa de inserción laboral especializada na recollida e posta en valor de roupa usada, impulsada por Cáritas. Este vehículo vai permitir que se oferte un posto de traballo máis e, ademais, ampliará a cantidade de mercadoría que se pode recoller nun día. O proxecto A Roupa foi impulsado por Cáritas Diocesana de Santiago como unha forma de incorporar o mercado laboral a persoas en risco de exclusión social, e que dende a entidade consideran que a mellor forma de dignificar o ser humano é facelo libre, proporcionándolle un emprego que lle evite ter que vivir de axudas. Grazas á Roupa conseguiron traballo 13 persoas en risco de exclusión. A Iglesia, a través de Cáritas, quere dar en respostas ás novas pobrezas. Podemos facer a mulleres e homens libres se teñen un traballo. Podemos facer a mulleres, homens e mulleres libres se non dependen nin de Cáritas, nin dos servicios sociais dos concellos, nin de ONGs. Queremos facer iso, queremos ser a seres humanos libres. Isto lógase con un traballo. Isto lógase creando empresas, como neste momento, neste interés, pois creamos esta empresa de inserción laboral do sector textil para dar respostas. Primeiro, creación de emprego, pero tamén dignificar a entrega social. Que a xente non veña a pedir unha esmola, senón que veña a mercar algo. Uns pagarán en efectivo e outros pagarán cun vale. O proxecto A Roupa puxo en marcha un proceso de recollida de prendas de segunda man distinta a coñecida ato momento. As pezas depositadas nalgúns dos 66 contenedores cos que conta actualmente o proxecto son despois clasificadas e seleccionadas nunha nave no polígono do Tambre. Finalmente, esta roupa véndese nunha das dúas tendas cas que conta a roupa en Santiago e Pontevedra. Co obxectivo de axudar na recollida das prendas, a obra social La Caixa doaba hoxe a Cáritas un camión. El objetivo de la Caixa es por la obra social nuestra, ¿no? Nuestro objetivo es contribuir y ayudar a todo este tipo de colectivos que tienen problemas, ¿no? Tienen sus limitaciones, y entonces intentar de alguna manera que nuestra obra social se despliegue en este tipo de entidades como Cáritas, ¿no? Que permiten un desarrollo social y para gente, pues oye, para empresas con una ambición totalmente social, ¿no? Y para gente con limitaciones económicas. O vehículo de 7 toneladas de capacidade dotado cunha plataforma elevadora permitirá ampliar os postos de traballo que ofrece a roupa ou contratar a un conductor máis para encargarse dos labores de recollida das prendas. Unha recollida que se ampliará ás 4 toneladas de roupa diarias.
E con isto damos xa paso á nosa axenda cultural para que, como sempre, tomen nota das nosas propostas para o seu tempo de lecer. É momento tamén para coñecer como teremos o tempo nos vindeiros días, información que nos facilita Meteo Galicia. Mañá mércores a xornada amencerá con néboas, pero xa cara á tarde abriránse grandes claros, polo que o ceo quedará despexado en xeral. As temperaturas mínimas non van ter cambios e as máximas subirán lixeiramente. O vento será frouxo do nordés, con intervalos de moderado no litoral. Os xoves os ceos estarán pouco anubrados en xeral, con bretemas costeiras na franxa atlántica. As temperaturas mínimas non van sufrir cambios e as máximas, pola contra, descenderán lixeiramente, agás no norte de Lugo onde subirán. O vento soprará moi frouxo de compoñente oeste. O venres teremos ceos anubrados e rexistraranse chuvias febles no noroeste pola mañá. Xa pola tarde faránse máis irregulares. As temperaturas van descender, sobre todo nos valores máximos, e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste en xeral. Mañá mércores en Santiago os ceos alternarán nubes e claros pola mañá, e xa de tarde quedarán despexados. As temperaturas máximas van subir e as mínimas baixarán lixeiramente. Os xoves os ceos amencerán con nubes e claros e xa pola tarde quedarán despexados. As temperaturas máximas descenderán e as mínimas manteránse. O venres despertaremos con chuvias que cesarán pola tarde. As temperaturas máximas van descender ata os 17 graus e as mínimas ata os 12. Os ventos soprarán febles do noroeste. Ata aquí o noso repaso informativo da xornada. Xa saben que mañá volvemos con máis novidades, con máis actualidade que ten que ver coa nosa cidade, con Santiago. Graciñas por atendernos e que pasen boa noite.